carga xa está así motivada polo Día das Letras, é totalmente distinta, a pesar de que se nutre dos mesmos materiais. Aí sí que me vin na obriga de facer unha biografía, por tanto, de deixar a un lado esas premisas teóricas que nos marcaran, e de alguna maneira de renderme á falacia de que a vida colle unha biografía, de que as vidas son redondas, de que as vidas son liñais, de que as vidas teñen un principio e un final, ou de que as vidas poden ser contadas nun relato. Por eso digo na introducción do libro que ten algo de fábula, ainda que non quero dicir con eso que hai elementos de ficción, non hai ningún, a información está contrastada, hai moitos testemunhos que quedan fora porque era imposible contrastar o que din, ou hai incluso versións totalmente diverxentes, hai varias persoas que recordan facer a mesma viaxe con o mesmo personaxe en momentos distintos. Todo eso está peneirado, pero digamos que para poder meter todo ese material en un relato como que está no libro, eu tiven que violar todas as consignas iniciais, unha cousa que non fixemos na película, e iso é o que explica que o resultado sexa tan diferente. No libro eu sí que intentei comprender a Lois, e neste caso non foi por un compromiso editorial, sino por algo persoal. Unha vez que me pechei cun espectro durante varios meses e todas esas historias da súa vida e todas esas pistas, sentín a necesidade de comprender, de comprender as cousas máis banais, de comprender por que unha película leva a unha decisión, ainda sabendo que esa causalidade é sempre perigosa, ainda sabendo que trato coa memoria dos outros, que tan espinenta como a nosa ou máis. Tienen a necesidade de unir con unha liña de puntos, unha hipótese, isto ao final é unha hipótese, non é unha biografía, o que hai entre os libros. A vida e a obra de Lois, que son indisociables en calquera creador, no seu caso particular é ainda máis, porque ensamblan perfectamente a súa vida e o seu corpo, foron a súa principal materia poética, e ademais trazou coa súa obra un arco paralelo ao que trazou a súa vida, de maneira que encaixan perfectamente. O ano pasado, a final de ano, se recuperou un texto fantástico que hai conversa ultramarina, o testamento literario de Lois. Son unha serie de cartas escritas a modo de diario que lle enviaba, que foi probablemente a muller máis importante da súa vida, a súa compañera durante anos, Piedad Cabo. En realidade non é un libro revelador, non hai nada esencialmente revelador nin sobre a vida nin sobre a obra de Lois. Non creo que ningún loisista, os autodenominados loisistas, deixe de selo despois de conversa outra maneira. Tampouco creo que seduza a alguén que non caese seducido xa pola súa poesía anterior, pero sí que é a constatación desa unión tan forte, tan poderosa entre a vida e a obra. De repente, despois de moitos meses de traballo, uno coñecía ese texto, en realidade, ata que Positivas o recuperou e a familia, digamos que ante a inminencia do ano das letras abriu portas que nunca quixera abrir. Nese momento comprobei que atopaban explicación moitos dos fíos soltos que eu tiña, e axudaba a ensamblar xa perfectamente esa vida-obra de Lois Pereiro, que ademais eu creo que ten, e non vou entrar en detalle porque se falei demasiado, pero que acaba configurando unha das obras máis profundamente políticas da literatura galega contemporánea. O arco que traza Lois é o arco da vida e da morte, pero tamén é o arco do cinismo e a revolta. O primeiro libro podería ser algo así como unha acta da barbarie, o segundo unha escenificación obscena da morte e da revolta. É un libro que lle gaña a partida a devastación, a morte e o poder, e iso nos axudaría a entender por que outro dos libros importantísimos e hasta ahora
por aí estado nas hemerotecas, que é Modesta Proposición, é un libro tan fundamental, ao final, para entender a obra de Lois.